La Fortuna previa el partido frente a Europa. Solicitar turno, por favor. Hola, ¿qué tal? Buenos días, Freddy. Buenos días. Del Faro de Vigo. Bueno, en primer lugar, tienes parte de guerra un poco, quién falta, quién no, y no sé si la convocatoria la vas a dar hoy o esperarás a mañana. Bueno, en principio, como dije la semana pasada, tenemos prácticamente a todos disponibles. Hoy Joel se salió del entreno, pero no parece nada grave. En principio, si mañana no pasa nada, deberíamos de estar todos disponibles. Y la convocatoria, es probable que no hagamos convocatoria esta semana. Lo probable es que todos vengan convocados el domingo y allí decidiremos quiénes se cambian, quiénes juegan, pero que todos sean partícipes de este momento. Imagino con ánimo y moral a tope, sobre todo después del buen resultado que conseguisteis allí, aunque imagino que el empate de partida nos vale. Bueno, lógicamente el equipo llega con muchísima ilusión, igual que llegamos al partido de ida. Somos conscientes de que esto es un playoff y que al final pequeños detalles pueden marcar el devenir de los partidos y de las eliminatorias. Entonces estamos con confianza, sabemos que jugamos delante de nuestra gente, que sabemos que van a estar ahí arropándonos, ayudándonos, pero somos conscientes de que tenemos que hacer un partido estable, un partido serio y con el objetivo de ganar el partido, independientemente del resultado que hayamos sacado en la ida, que sabemos que es un resultado bueno. Nuestro objetivo es ir a ganar el partido. No podemos especular, no podemos esperar a ver qué sucede, tenemos que ir a por el rival, conociendo las capacidades de este rival y con esa intención vamos a afrontar el partido el domingo. Non percibes, non creo que no equipo, pero igual sí que se percibe no entorno un certa euforia, un certo tono de que está moi encamiñada a eliminatoria. Como ti acabas de decir, en calquer lance podese complicar a cousa. Sería un problema grande. Pues, si entendemos de que nun playoff de unha semifinal de un playoff de ascenso a segunda división hai partidos en selos, estamos equivocados. Aquí se viron cousas complexas, cousas difíciles e este equipo ten recursos para gañar en calquer campo. Este equipo, os datos e os números nos dicen que na segunda volta de 9 partidos gañou 5, que o seu campo non lle beneficia, que fora da casa en escenarios grandes fixeron moi bons partidos. Entonces, bueno, no partido de ida sabemos que teñen xogadores determinantes, xogadores que teñen, bueno, unha capacidade goleadora importante. Entonces, bueno, si todos pensamos de que porque nos vale un empate está feito, estou seguro de que nos vamos a caer, estou seguro. Entonces, temos que afrontar o partido respetando o máximo rival e a eliminatoria ahora mismo está ao 50%. Temos que facer un bo partido, intentar gañalo e que no minuto 80-85 estamos empatados e non nos queda outra, pois non nos quedará outra. Pero dende o inicio, o noso objetivo ten que ser gañar o partido. Esperaste un rival diferente con respecto á primeira volta? Sí, porque o escenario completamente diferente. É un escenario onde, bueno, Balaídos as súas dimensións pois permiten, non, facer un xogo, pois bueno, máis dominador, e este equipo, un equipo que quere domiñar, que quere levar iniciativa. Entonces, bueno, vamos a intentar que eso non suceda, vamos a intentar que seamos nós o que leve esa iniciativa, pero sí que me espero un equipo moi valiente, moi osado, que arrisque moito, como fixo na partido de Barcelona, e bueno, un rival que sabemos que ten moitas virtudes e temos que intentar tapalas e que non a saquen a relucir. Falabas precisamente do cambio de escenario, que a vos, obviamente, vais vos dar mellor Balaídos. Un pouco, como pensas que en que medida o equipo, o Celta Fortuna, pode aproveitar esa situación de valer ya a eliminatoria? No. Bueno, temos que, en primeiro lugar, aproveitarnos do empuxe da nosa xente. Sabemos que a xente está moi ilusionada en Vigo, sabemos que a afición vai estar aí para apoiar, o club, pues, bueno, fixe un chamamento importante, se van a abrir máis gradas das habituais nos partidos do Fortuna, e logo, pois, bueno, temos que tratar de facer un partido de moito ritmo, de moita intensidade, de moito ritmo, un partido que teña moita velocidade. Penso que iso é algo que bueno, que nós estamos acostumbrados no día a día, e penso que é algo que temos que intentar explotar, non? Logo, a partir de aí, pues bueno, sabemos que as dimensións de Balaídos, pues bueno, estamos moi afeitos a elas, pero bueno, ao final temos que ser conscientes de que é un escenario para os rivais tamén motivantes, tamén é un escenario con o rival, pues bueno, están vendendo ese produto de que non teñen moitas cousas que perder, e eso, pues bueno, os pode facer todavía máis perigosos. Neses detalles que falabas antes, tamén pode influir quen marque primeiro, que dé máis tranquilidade? Bueno, marcar primeiro pode ser beneficioso ou non, porque vas a empezar a xogar coas emocións, vas a empezar a xogar
coa cabeza, non? Que te besas por debaixo no marcador, eso che pode provocar de que te equivoques, ou que te besas por diante no marcador e che pode provocar confianza e o rival, pois, bueno, que teña que facer máis do que realmente estaba disposto. Entonces, bueno, sabemos que o que marque primeiro nos partidos ten moitas posibilidades de controlar e manexar o partido a súa antoso. Sin embargo, pois, bueno, o noso equipo demostrou que moitas veces, estando por debaixo no marcador, foi capaz de refacerse, foi capaz de levantar situacións, foi capaz de revertir, como fixemos a semana pasada en Barcelona, e bueno, nos creo que en canto a eso fomos un equipo moi maduro durante toda a temporada e bueno, intentemos de que o domingo pois non sexa unha excepción. Boas, mister, supoño que pendente do tempo non vai facer calor, esa é a boa nova deste horario. O gallá si sexa, o tempo que temos estes días, pois bueno, penso que sería perfecto, non? Para xogar ás 4 da tarde como temos que facelo. Que lle poden ensinar a ti e o equipo esas derrotas recentes en Balaídos, co Osasuna B, co Lugo, que o partido foi empatado moito tempo e merecichedes máis, seguramente. Eso penso que é o claro exemplo do que nos pode suceder. É certo que son dous partidos de que, bueno, analizando ben os partidos, penso que merecemos máis nos dous, penso que somos superiores ao rival. Sin embargo, no fútbol poden pasar estas cousas, entonces temos que estar preparados para elas. Penso que é un antecedente que temos que ter aí, é un antecedente que pode suceder, e ao final, pois, bueno, os xogadores saben e os xogadores son coñecedores, non? De que o fútbol, pois, bueno, a veces non sempre gaña o que máis fai, o que máis merece, e, bueno, temos que ser conscientes de que temos que facer o que vimos facendo durante toda a temporada, non facer cousas diferentes, porque eso sería un erro, e a partir de aí, pois, bueno, intentar levar o partido onde nos queremos e tratar de sacarlo adiante, que vai ser a nosa intención. Que lle dis ao celtismo que non está tan acostumado a ir a ver os partidos do filial, non os habituais para que vos acompañen o domingo? Bueno, como dixen antes, ao celtismo o único que lle pido é que, bueno, que nos sigan apoiando como levan facendo, non? Desde toda a temporada. É certo que bueno, estar aí posicionados durante todo o ano aí neses postos altos, pois, bueno, xerou esa ilusión na xente, vas pola calle e todo o mundo che fala do partido, a ver se temos sorte, a ver se gañamos o domingo. Entonces, bueno, agradecerlles o apoio, que veñan a apoiarnos a Balaídos, os rapaces o van a necesitar, e todos sabemos de que coa afición, coa xente nosa, o equipo é todavía máis forte, e eso, bueno, é o que temos que intentar, de que Balaídos, pois, bueno, sea un campo bo para nós e difícil para os nosos adversarios. O fío do que comentas, percibes que hai máis ilusión que nunca porque o filial poda chegar a segunda? Sí, é certo. Levo aquí, bueno, 5 anos, este é o tercer playoff, un con Claudio, o segundo, bueno, entre Claudio máis o remate conmigo, pero vexo moita ilusión nos xogadores, vexo moita ilusión na xente. Penso que o quedar en segundo lugar, pois, bueno, dá pé a que teñas o factor campo a favor, de que o resultado de que non vayas a penaltis, pois, que che beneficie. Bueno, vexo a xente moi ilusionada. É certo de que hai que ser cautos, temos que ser cautos, pero, bueno, penso que a ilusión, penso que o poder soñar como están soñando estes xogadores, penso que é gratuito e penso que é un aliciente que todos temos. Entonces, bueno, temos que ter os pés no chan, ser conscientes de que isto é fútbol, pode suceder, pero penso que a ilusión non la vai sacar ninguén. Chamou a atención o partido de ida, a que non estuvo Ángel Arcos, non sei se contes con el para o domingo, se ten algo. Sí, está adestrando perfectamente co grupo, e, bueno, mañán decidiremos un pouco, enfilaremos o 11, a convocatoria de maneira interna para nós, pero o xogador está disponible, está traballando ben, con ilusión, e, bueno, será un xogador que sabemos que pode marcar a diferencia en momentos puntuais e en escenarios puntuais tamén. Tamén se quería preguntar por Javi Rodríguez, conte debuta ca Absoluta, que pode ser un exemplo dun rapaz que pasa por toda a base, incluso por o Gran Peña Celta C daqueles tempos. Un pouco, non sei que mensaxe se pode extrapolar de Javi Rodríguez para a base do Celta. Mira, é un exemplo que poñemos todos os anos aos nosos xogadores e aos nosos xogadores de base. Javi Rodríguez, lóxicamente, non estaba por aquí neses anos, pero sempre a xente que leva aquí moitísimo tempo sempre falou de que Javi Rodríguez todas as pretemporadas era un xogador descartable, todas as pretemporadas, é dicir, non era un xogador indiscutible nunca, nin juvenis, en cadetes, e sin embargo o rapaz sempre se quiso quedar, nunca foi titularísimo ata juvenis, nunca, e sin embargo, pois, onte o vemos debutar. Entonces, isto do fútbol dá moitas voltas, cambia moitísimo, os rapaces
destas edades dun ano para outro cambia moito, xente que tiña moita proyección se queda estancada, xente que non tiña tanto nome, que non viña de ser tan importante en categorías inferiores, pois pega un cambio importante, e o exemplo pois está en Javi. Todos o temos claro, ano pasado pois nós no Fortuna contábamos con el para toda a temporada, sin embargo, fai a pretemporada co primeiro equipo, Claudio enamórase del e non hai máis que decir. Alegrome moito por el e penso que, bueno, que é un exemplo que temos que enviar aos nosos xogadores porque bueno, é un exemplo de traballo, de sacrificio, de constancia, e que ao final o traballo ten o seu fruto e a súa recompensa. Moi ben, gracias.